Despois de que o PP tirase a toalla e non recorrese na xustiza ordinaria as papeletas nulas que precisaba para facerse cun oitavo concelleiro, o PSOE de Cambados puxo en marcha unha rolda de contactos para perfilar un futuro pacto de goberno. A candidata socialista e actual alcaldesa di que vai falar cos que ata agora eran os seus compañeiros de goberno cuadripartito. Iso inclúe tamén a formación de José Ramón Abal, aínda que segundo a aritmética, Cambados Pode non sería preciso para artellar un goberno con maioría no pleno. Ímonos a reunir con Cambados Pode e a verdade quero tamén saber cal é a súa posición, si ele estaría disposto a entrar nun goberno con unhas determinadas condicións ou se non o quere. Eu antes de aventurarme a decir si este goberno vai estar conformado por tres forzas ou por 4, quero falar antes con Xosé Ramón Abal. As contas en principio cadran para a investidura de Fátima Abal. Outra cousa é o pacto do futuro executivo. A socialista cree que terá que asinarse despois do pleno deste sábado, un extremo que rexeita Somos Cambados, que quere deixar o asunto resolto esta semana. A rexedora en funcións entende que é unha cuestión que non se pode abordar ás presas. Está claro que un pacto de goberno que é un pacto a 4 anos, é un pacto que se ten que facer de xeito responsable, de xeito serio, non se pode facer ás presas e correndo. A verdade é que ata hoxe era o prazo que tiña o Partido Popular para presentar esa reclamación para votos, sería dun ridículo espantoso facer un pacto de goberno e telo asinado e que logo finalmente esa reclamación de votos fose aceptada e gobernase o Partido Popular. E se finalmente Cambados Pode queda fora do novo executivo, o hipotético tripartito tería que asumir as áreas de goberno que ata o momento xestiona José Ramón Abal, no turismo, urbanismo e obras. A socialista avanza xa por onde irán os tiros nas negociacións co resto de forzas. Un alcalde, unha alcaldesa ten que levar áreas de peso. A verdade é que ao mellor no primeiro pacto que se fixo neste goberno non foi dese xeito, fixose un pacto de goberno ao mellor moi light, por así decirlo, moi lixeiro en canto ás competencias que lle correspondían á alcaldía, pero logo vimos ao cabo destes 4 anos que a pesar de non levar competencias como obras ou urbanismo, sí que despois todo o peso e toda a responsabilidade recae en a alcaldía. Esta tarde Fátima Abal reuniuse co líder de Cambados Pode, mañá vai no facer cos representantes de Somos Cambados e o mércores cos do BNG.